Insultos no pleno do Concello. Outra vez, pois parece que unha vez máis todo vai quedar en anécdota. Despois da aparición, por segunda vez, do outro membro do goberno polo esperpento organizado, as tres forzas da oposición asinamos un documento conxunto en favor da reprobación da concelleira Raquel Plana. Ademais desta solicitude, tamén instamos ao ceso inmediato por parte da alcaldesa desta concelleira polos feitos acontecidos no pleno do pasado 13 de maio. A resposta recibida ante isto foi pasar páxina despois dunhas desculpas, para o noso criterio, escasas, xa que a súa intervención centrouse máis na suposta campaña difamatoria orquestada contra a súa persoa e a súa familia que nunha verdadeira desculpa real en dar por rematada a súa presenza na corporación. Sen esquecernos, ademais, de que tamén lle deu tempo a presumir durante un ratiño do negocio familiar da sanidade, que quizáis máis pronto que tarde amplíase cara ao ámbito da vivenda. É inadmisible que a clase política actúe con tan pouca profesionalidade e compromiso coa cidadanía. E vos, que opinades do que está a suceder na vila? Deixade polos comentarios.